Entrados en setembro, toca xa repasar o que aconteceu no YouTube en galego no mes de agosto. Comezan as 50 do YouTube de agosto. 50. Veterinario de familia. Íbamos pasar un ratiño en familia con Guillermo Campos. Pido, xa tiña moitísimas ganas de falar contigo. Pues, gracias a ti por invitarme. 48. Que están agora mesmo funcionando e outros que xa non están. 47. A vaciña en tempura. E para iso imos ir ata a nosa horta para aprender un pouco sobre estas flores. 46. 45. Moito disco, moito concerto. Isto é un desastre. 44. En Potsdam, Nova York, con o noso convidado do día, Noah. 43. Vamos a ver, non sei se dixen xa. Batalla de series. 42. É como deita facer, deixo un libro para que lese. Este libro. Agosto do 36. 41. Botástenos de menos. Aquí estamos, de volta, listos para unha nova tempada do Ministerio. Colócate nunha posición cómoda e pecha os ollos. Esta é unha cousa típica que fago, e fago pa que vexades isto. Se tedes canles que credes que deben sair na lista e non están, facede, por favor, chegar esas canles a todas estas redes sociais, a esta enderezo, a este enderezo electrónico ou a esta web, aínda en construción, isto vai ser todo ano aínda en construción, para poder contabilizar, poder ter fichadas a todas as canles do YouTube en galego para a lista. Continuamos co... 40. Bueno, no día de hoxe vou a facer, como vedes no título, un preguntas e respostas. 39. Para comenzar a sección, vou vos falar de cando viñeu vivir por... Pois nada, o principalmente pola razón pola que fajo este vídeo, porque estou preparando un disco novo, que se chama Suor. 37. Tercer aniversario do Cociñando con Ciencia, que non lo ia dicir. 36. Con 555, que é este integrado que temos aquí. 35. Esto como sona a miña voz un ano despois de estar pinchándome testosterona. Eso é todo, vémonos noutro, camaradas. 34. Imos aprender a fotografiar o ceo nocturno co teléfono móvil. 33. 32. Si, de vergoña de amosar o corpo e tal, porque, bueno, non é un corpo apolíneo. 31. Considérase a primeira muller que deu a volta ao mundo en bicicleta. The Pokémon Company realizou o seu Pokémon Presents para amosar máis detalles de actualizacións dos xogos para telefones. Se tedes algunha dúbida sobre como xerar un vídeo, sobre como crear, obter trucaxes e cousas destas, achegádevos polo Discord de Twitch en galego ou pola web de Twitch en galego ou Podgalego, porque ali hai moitos tutoriais e moito material de axuda para creadoras e creadores. E tamén, no Discord de Twitch en galego, hai unha pequena sección que é GalegoTube, unha nova canle de Twitter que acaba de nacer e que pretende facer un pouco o que xa viñan facendo Podgalego e Twitch en galego, pero coas canles persoais de YouTube en galego. Continuamos coa lista. 30. É un libro infantil que se chama O estanque dos farrulos pobres. 29. 28. E que hoxe recibe a un campeón de liga. 27. Benvidos a Corto Director. Sí, teño pelo. 26. Como vedes, queimeime un pouco. Parezco un dos guires que frecuentan Sanxenxo nesta época. Hoxe estreamos unha nova sección. 25. Estas últimas semanas foron moi duras a nivel de pérdidas de animais. Benvidos a Nois na Concha Gamer. Hoxe imos falar de cine. Isto é porque ven de estrearse Free Guy, unha peli protagonizada. 23. Morto. Outro un tiro. Morto xa. Bimba. 22. Ola, benvidas un día máis a miña canle. Eu son María. Isto é Prado Rubio. 21. Os días, son Adriana Romero. Eu xe veña a fazer outro vídeo de ASMR. Posibilidad. Oximos coller un pouquiño de albahaca fresca. 20.
e estamos esperando o bus para ir a Vigo porque é a primeira parada da viaxe para despois ir ao Porto. 19. Boa rapazada, un saúdo para as 50 do YouTube do equipo Turbegal. 18. Habilidade ou se ten ou non se ten, da igual no estado que se viña, entende? Agradecervos a todos a tremenda acollida que está tendo entre vós a Escola de Música Tradicional de Tradigaita. 16. Porque aquí non é, eh? Aquí mamá no, eh? Non vas te cansar. 15. Un pouco atento ante unhas autoridades, amigos, conocidos, quizáis moi poucas. 14. Que con actos vandálicos, entón, houve moita tristeza no grupo, expresámolo nas redes sociais. 13. Que vamos a hacer o bocadillo máis grande do mundo de xamón, de 20 metros. Mira aquí, con ese chavales. ¡Chavales! 12. Niare, mover o mando, vale? Entonces tiña que baiucar o mando. Cuidado con esos movimentos, Eva, que nos pechan o directo. Sabéis, ir solo a sitios con J, por Galicia, ¿vale? 9. Pregunto xente esta semana, ¿no? Y é que nos expliquedes qué é o fútbol gaélico. ¿Y en qué consiste? 8. No sé qué Galicia, juta motocosa. 7. Nos íbola virando, estamos aquí más una vez en Gaceta Música TV. Vamos a la... Vir Arcos de Valdebez un domingo era algo realmente que va a quedar un recuerdo. Comeza este ano o manifesto da plataforma de crítica literaria feminista Astrega. 5. Hola, son Pablo Rodríguez Vila. Un saúdo a todas as persoas que vedes as 50 do YouTube galego. 4. O tema para min fala dun claro empoderamento da muller. Sempre houve cazas de bruxas. 3. Situación tan surreal que está vivindo o sector da restauración, da hostelería. 2. Para os propios nadadores, para as súas familias, por entorno e para toda a xente que vai a coñecer esta prova. E o número 1 é... No día de hoxe, vamos a ensinar a mellor forma de quitarlle a carbonilla a un tubo de escape con un petardo. Nada máis. Grazas polo voso tempo, vémonos noutra e apertas. Entrados en setembre... En setembre, sí.